Hoxe chegámonos ata os Ancares, concretamente ata Navia de Suarna. A nosa visita de hoxe é ver como se elaboran as androias. E para iso imos a visitar a Mari, que ten unha pequena empresa que se chama Embutidos Suarna, e xa veredes todo o que nos conta. Bueno, xa nos atopamos aquí en Embutidos Suarna e imos falar con Mari. Ela vai nos explicar un pouquiño o proceso de elaboración da androia. E, bueno, aquí ven xa. Moi bons días. Moi bons días, Mari. Moi bons días. Bueno, moitas grazas por recibirnos, sí? Eu encantada de que veñades, sobre todo este pueblo tan bonito como é Navia de Suarna. A esta maravilla de sitio. Sí. Bueno, ímonos para dentro Cuando queiráis. e nos explicas todo o proceso de cero. Todo de cero. Produto artesanal e de luxo. Señores, vámonos. Bueno, Mari, estamos entrando na túa sala de despiece, na túa cociña, non? Por así decirlo. Exactamente, estamos na cociña dun restaurante. Sí? Explícame, como facemos a androia? E que leva dentro? Pois a androia leva a costilla, Sí. costilla de todo fresco, a costilla, a cual cortamos en tiras e despois en trociños pequeniños, Sí. coiros, que tamén os vamos cortar en cuadradiños, Ajá. e adobado todo con sal, pimentón e allo nada máis, e embutido nunha tripa. Leva moito tempo en adobo? Podíamoslo deixar, o ideal é deixalo 2 días en adobo. 2 días en Sí, adobo? pero ca maquinaria que temos cunha amasadora podemos embutir ao momento. Porque xa vai moito máis Vai, ágil. É dicir, e hai ao vacío. unha parte que temos que industrializar. Sí, claro. Sí, Primeiro, claro. porque isto ten que ter vidilla, hai que aceleralo. E segundo, a segunda parte de industrialización é de que todo isto sexa moito máis higiénico, é dicir, sanidade. Exactamente. Nos exixe uns requisitos que para que todo vaya en perfectas condicións. Sería inviable adobar a mão hoy. Sí. Sí. Bueno. Que se podría facer, pero bueno. Pero bueno, hai que a veces aproveitarse un pouquiño dos adiantos, Exactamente. porque benefician en todos os En todos sentidos. os aspectos. Perfecto, entonces, nós temos a costela aquí, en anacos grandes, vale? Que é o que vamos a facer a continuación? Pois ahora témola que serrar en Sí. tiras delgadiñas. Temos aquí unha compañeira túa Sí. que nos vai explicar un pouquiño. Isto xa vai a máquina, Sí, evidentemente. claro. A máis xa vai toda igualadiña. Sí, claro. As tiriñas son finiñas, non? Sí, sí, claro, para que nos Claro. colla na tripa. E sobre todo, a costilla para que os cortes do hueso sean limpios, que non queden aristas que rompan a tripa. Claro, pois se non quedan as astilliñas todas. Exactamente, vai un corte limpio aí. Vale. Entón, agora xa temos cortadas en tiras a costela, Sí. en tiras estreitiñas, Exactamente. vale? E agora cortámoslo con un cuchillo para separar costilla por Sí, costilla. todo a Hueso, mano. todo a mano. Vamos a deixar pasar, que así. Ahora, isto, bueno, o que podemos industrializar, o que podemos facer con máquinas, faise, pero todo, casi todo o proceso, cortar e atar é todo a mano. Vale. O sea, picas aquí, perfecto. E Van en trociños pequeniños para que podan entrar ben na tripa. vale, pois mira, mentras que elas van picando, vouche facer unhas preguntas. Mira, temos variantes, non? Temos diferentes formatos, non? Deste tipo de produtos. Explícame, en que se diferencia unha androia dun botelo, dun bandullo, non? Sí. Hai outro que me falabas antes que vai cosido e vai con que? Con sosos? Leva Sí, osos claro, as leva o de dentro e o contenido é o mismo. Para todos iguais? Para todos igual, nós facémoslo igual, sí. A costilla con uns pouquiños de collos. Pero, bueno, tenemos a androlla, que é na tripa gorda, temos o botelo, que sería, que nós aquí nesta zona chamamos de pigureiro. Pigureiro? Pigureiro. Ese vai no Pedro? Sí, en outro sitio chamanlle, aquí chamámoslle pigureiro. Vale, que é o ciego, é o ciego. Perfecto. da tripa. E despois está o bandullo, que aquí chamámoslle o butelo, que é o estómago, que vai cosido e atado con 2 paus.
Vale, antes todo isto era temporal. Sí. É dicir, isto se facía agora a partir do mes de outubro, Sí. matanzas, Sí. precisábamos frío, Sí. vale, que é como se facía antigamente, se curaba e tal. Agora xa o podemos facer durante todo o ano, Todo o non? ano. Sí. Antes o estómago, por exemplo, guardábase, era a tripa que máis guardaba e comíase o domingo de carnaval, ou o martes de carnaval. Ajá. O cocho só ten un, entón Claro. facíase e comíase ali. Hoy facemos androllas e butelos todo ano. Todo ano. O mercado vai ampliando tamén, sí, non? Sí, sí, sí. Ora comer unha androlla, pues non necesitas un día de frío ni nada. Ora comes unha androlla calquer día do ano. Aparte que son cousas, porque a xente se emparanoia, se tolea da cabeza dicindo, non, é que isto son cousas de inverno. Mentira. No. Cocemos unha androlla, Sí. arrimamos dunhas boas patacas, Sí. e uns bons grelos, E na máis, non necesitamos máis. está festa. É festa, sí, É señor. festa, que non precisamos moito máis. Exactamente. Eu un aceitiño de oliva sí que lle boto, Androlla? Non, as pataquiñas. Ah, vale, vale. As pataquiñas e os grelos, e iso gana bastante. Pero se os grelos os coces na auga de Sí. cocer a androlla, tamén lle dá moito sabor. Eu só lle topo un defecto, a androlla. Sabes cal é? No. O picante, para min faltalle picante. É unha broma, é unha broma. É que eu sou un amante do picante. No. Entón, cando coces as patacas na auga da androlla, teñen ese picantiño. Sí. Ah, que sí, sí. Oh, E esta eso, era unha zona de moito picante polo frío. claro, conservante. Polo frío, sí. Empezamos facendo as androllas moi picantes, pero ahora, Pero a xente- ahora encontramos, sí. E ahora encontramos o punto, ahora eu creo que está ben, Sí. ten un pica e no pica. Aí, Así que, elas picando, Sí, sí? sí. E nos ímonos ao seguinte paso, que é o adobo, non? o adobo. Sí. Bueno, no, temos que picar os coiros. Aí temos que picar os coiros. Ah, os coiros pican Sí. tamén. Bueno, Mari, contame. O coiro limpísimo, xa vexo, non? O coiro non leva grasa ninguna, quitamos a grasa toda. Sí. É o coiro nada máis, non leva grasa. Ela está aí rematando de picar. Sí. Mira, que utilidade ten o coiro? Bueno, sabes que o coiro utilizase do coche, utilizase todo, non? Efectivamente. E aquí botase as androllas porque dá moita gelatina. Dalle jugosidade, está moito máis jugoso. Ajá. E é de tradición de sempre se lle botaron nesta zona coiros as androllas e os botelos. Sempre. Mira, en moitos lados, eu teño comido algunha, supoño que xa será moito máis industrial, e tiña restos de rabo, que de orella, que de cousas desas. A original, A costela nosa, costela e coiros. e coiro. Nada máis. e andando. Nada máis. A E correr. adobado con sal, pimentón e allo. Nada Perfecto. Entonces agora, a donde nos vamos? A amasadora? máis. Vamos á amasadora. A amasadora que non é a do pan. No. No? Bueno, aquí tamén a masa dá voltas. Aquí a masa. Exactamente. Entón, nestas caixiñas que xa temos aquí preparadas, está sí. a costela picada e E o os coiro. coiros picados. E vamos Vale. vaciala aquí á amasadora. Vámola, e aí xa vai mesturada Aí, con todo o adobo. Ahora botamos os ingredientes tamén e iso amasámolo ao vacío. Perfecto. Donde entran moito mellor os ingredientes dentro da carne. Perfecto, fabuloso. Entón, poñémonos cómodos. Sí. Sí? Sí, sí. E todo para dentro. Todo para dentro. Pois veña, vamos. Vamos. Bueno, axúdoche. Aí van coiros. Van coiros. Perfecto. Queredes que vos collas a caixiña? No, Xa estades estamos preparadas. fuertes. As mulleres dos Sí, Ancares son mulleres moi fuertes. A verdade é que Teñen eu fama de fuertes e de... aquí mirando para elas E de elas moi cargando as traballadoras. caixas. Cantos kilos vades a preparar agora? 100 kilos. 100 kilos? Sí. Ajá. Levan 90 de carne e 10 de coiros. Que bo, que bo, que bo. Sí, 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 sí. Vale. Entón, agora tócanos o pimentón, o allo e o sal. Exactamente. Falado. Xa ven aí a Ven túa aí compañeira. oliva, Mira, e ponte xa para ten aquí, para todo. adiante, que así Sí. ves se che ven a ti. Moi ben. Que a mí xa estarán fartos de verme. Mira, vai aí o sal, o pimentón, Aí xa vai mesturado. sí, un poquín de picante, sal, pimentón, dulce e un poquín de picante. E o allo, que está triturado, que botamos aí. Ajá, así Así. mestúrase moito mellor. Exactamente, xa temos todo preparado e ora poñemos a amasadora en marcha. Baixamos a tapadeira. Exactamente, poñémolo traballar. e en vacío. E que faga o traballo. Ah, falle vacío. Fai o vacío, claro. Fai o Claro, vacío. desa maneira absorbe moito mellor Exactamente. todo o condimento e méteselle mellor na carne. Moito mellor. E é a maneira de que podamos embutir, que nosotros normalmente deixámoslo 2 días, Sí. un día, no, en maceración, pero se non podes embutir ao momento. E depois falan dos cociñeiros modernos da cociña vacío. Sí.
É produto tradicional con técnicas máis modernas. Bueno, Mari, adobado, listo. Sí. Siguiente proceso, pasalo para esa cubeta. Claro, pa o para carro. vacialo na embutidora. Ah, que ben. Para poder embutir. Moi ben. Para poder embutir. Temos aí. Modernizados ao máximo. Perfecto. Bueno, a verdade é que así polo menos non andades a cargar peso, senón é unha tolea. Se cargastes antes as caixas... Exactamente, non. E todo o que podamos, o traballo que nos lo facilita as máquinas, pois todo é bon. Perfecto. Pero bueno, e Vale, agora... entón agora vai para xa Vai para aí. para aquí, Sube. subiu para a tolva Sí. e despois a encher. Encher. Festiña rochada. A verdade é que é un avance, é facelo así, Sí, no, claro. non ten sí, nada no, que ver. claro. Bueno, as primeiras androllas que fixemos foi de outra maneira. A pulso. Todo a pulso. Exactamente. É que nun fumeiro de verdade, estes de colgar, Mira, aquí xa temos... que non me acordo como se chamaba ela, que me presentaches antes. Oliva. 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 Que, por certo, me comentabas que xa leva 20 anos contigo. Sí, leva 20 anos comigo. Casi nada. Ela está cortando a tripa e Sí, atando. claro, Bueno, a tripa. minto, ata e corta a É tripa. corta. É unha tripa natural. Vale. E atase, hai que atámola por abaixo para poder embutila aquí e despois solo salta por arriba. Perfecto, pois veña, mans a obra, non? É todo atado a... Todo Sí. facemos a mão, eso facemos a mão. Oliva, que vamos? Vamos. Pois veña. Mari, xa temos aquí a oliva preparada, xa deste lado, en posición. Sí. E o carro onde vamos colgar as androllas. Ah, fabuloso. E aí embutimos. Por eso os trociños da costilla tiñen que ir pequeniños para que pasen por ese embude e que nos collan ben na tripa. Claro, e depois a parte que tamén é máis fácil de comer. Sí. Verdade? Sí. Coce tamén mellor. Fácil. Vale, mira, xa van pa guía E esta. van de unha en unha. E atase tamén. Como estaba atada, dáselle a volta a tripa para que quede máis bonita o nudo de abaixo para dentro. Claro. A non ser que nos rompa, fagámoslo o nudo por fora, senón así luce máis, ou parece a min que luce máis. Sí, a verdade que sí, queda mellor, máis ferradiña. Vexa, vemos, proceso ahora xa artesano de todo, hai que atar a man, Atar a non man, nos queda sí, outra. Non queda outra, non? Vale, o sea que xa vimos, cortamos a costela, Sí? cortamos os coiros, adobamos. Sí? A máquina esta, como fai vacío, proceso xa máis novedoso, Sí. valle dar todo o sabor e todo o aroma, impregna moi ben a carne ao facer o vacío, en 3 minutos temos a carne adobada. Sí. É dicir, o proceso de 2-3 días, simplificámoslo en 3 minutos. Sí. Moi ben. Pasamos deso para o carro. Carro, tolva. Sí? E tolva, a encher. A encher. Vale? Encher e atar. Encher e atar. Agora colgamos nestes carros Colgamos. e van para onde? Po fumeiro. Po fumeiro. Home, aí paso sí o sí. Eso Eso- é o que lle vai dar ese saborciño. Exactamente, Con que fumamos, exactamente. Mari? Con leña de carballo, por supuesto. Sequiña. Mira, unha das imaxes máis bonitas e dos recordos máis bonitos que teño é sentarse no lareiro, Exacto. cos chourizos arriba, Exacto. afumando, cun anaco de pan e apurándolle algún chouriciño. Exactamente. Xa o temos feito aquí tamén, Cando hai prisa que traballamos moito, facemos tamén.
Señores, vamos a deixar estas dúas mulleres atando e nós arrancamos po fumeiro. Así que vémonos. Imos po fumeiro, aquí xa hai fume, Xa se nota, xa huele a pueblo. Xa cheira. Cheira a pueblo, cheira. Abro xa portiña. Moi ben, moitas gracias. De nada. E ala, aí o fumeiro a curar. Ao fumeiro. Aí queda. Tamén xa hai uns chouriciños aí home, claro. arrimados. Arrimados, para facer Bueno, un bon cocido. cerramos. Sí? Tempo? Unha semana. Unha semaniña. Unha semana, sí. Unha semaniña de aquí. Aí. Así que, unha semana fumando e despois po O secadeiro. secadeiro. Isto, listo. Vale, María, aquí xa estamos no secadeiro. Aquí xa fai máis fresquiño. Sí, aquí está controlada a humedad e a Sí. temperatura. Así se conservan mellor e non se nos estropean. Exactamente. Vale, canto tempo? Depende tamén da prisa que teñamos, pero bueno, 3 ou 4 días están aquí no secadeiro. No secadeiro? Sí, para que acaben Sí? de curar. Sí. Vale, e despois, isto sempre se envasa ou tamén o podemos comercializar así? Eu prefiero sempre comercializar sin envasar. Evidentemente, moitas veces as circunstancias obliganos a envasalo. Claro. Pero, bueno, o ideal sería compralo sin envasar. Comercializar así Exactamente. e listo. Exactamente. Bueno, tamén vexo que por aquí tes algún botelo, Sí, o que nos pigureiro. pigureiro Pigureiro. e unhas restras de chourizos aí como se fose Chorizos, para unha boda. Exactamente. Entón, señores, ata aquí a parte de elaboración, vale? Xa fixamos antes un repaso rápido, Sí. o último foi a fumar. Sí, Cantos eran? 4 ou 5 días? algo máis. Algo, cantos eran? 7. 7 días, cabeciña. 7 días Moi ali. despacín, con pouco lume, eso sí. Sí, porque se non podenos queimar a tripa. Exactamente, moi pouquín E lume. se nos rampa a tripa temos un problema. Exactamente. E despois pasámoslo aquí a secar. Sí. Señores, disto a pota. Vemos. Bueno, que? Xa vimos que a festa, non? Hombre, por supuesto. Bueno, vimos que a festa e tremendo bodegón non estás aquí preparado, Porque isto xa se encargou Mari de facelo. Estou atontado. Iba a dicir, estou flipando por ser así máis moderno, pero bueno, vamos a deixar. Estou atontado porque é que non só son as androias, os botelos, sino que é o lombo de porco, chourizos, por ali temos chacina, touciño. Do cocho de todo. Isto é unha maravilla. Sí, por certo. Despois, Mari, como xoga por libre, xa nos adiantou un traballo que é cociñar isto. Pero preciso que me expliques como o cociñades e que. Cal é a técnica de cocer a androia? Ten a súa técnica, Por eso che pregunto, é hai que moi- aprender. No, é moi fácil. Bótase a ferver, a cocer, Sí. é igual en auga fría que en auga quente. Dá o mesmo. Dá o mesmo. Eso sí, o que quere é moi despacín, sin prisas. Lume baixo. Lume moi baixín e moi despacín. E se un pinchamos un pouquín, cando empeza a ferver, quinchan, as pinchamos cunha agulla de coser, Soltan. truco, e está. Non, eu opino que bolsa non. Bolsa que non Plástico, fai. non. Porque hai xente que fai vaqueradas raras, non? Bueno, que o meten bolsa de plástico, e a min non me gusta. Eu Yeah. recomendo, cando hinchan un poquín, que empezan a ferver, quinchan, pinchala cunha agulla de coser, Solta o líquido para e fora ya está, e non revienta. e cocemos aí eso, E non as rebenta. pataquiñas Aí está. e os non grelos. rebenta. Así que, señores, ollade, eu vou facer unha cousa, Mari, permítesmo? Sí, por favor. Ten a súa ciencia tamén. Como ten as súas ferramentas, vou. Sí, Sí. encantada. Vamos
É que, mira, sinto moito. Sí. Vou facer unha cousa. O que queiras. Eu preciso mostrar o interior. E para iso, utilizo as maus, vale? Ollade. A xelatina que nos falaba antes Mari, e eso danolo o coiro. Exactamente, moi jugosa O ben cocidiña que está tamén. é o que recende. Exactamente. Mari, xa vexo que quitas de todo, faltanos pan, Temos un pan moi bon aquí tamén, Sí. un pan buenísimo. Olla, cortar un pouco embutido. Sí? Algo de queixo da zona que temos o cebreiro Tamén aquí ao lado. aquí ao lado. Ao lado. Un bo pan Sí. e un viño Tamén o temos. e apaga e vámonos. Señores, a festa está garantida. Disfrutar dos Ancares e de Navia de Suarna, do pueblo de Navia de Suarna. Isto, unha delicia. Señores, darlle as grazas a Mari por permitirnos, estar como na casa, e que o estamos, ofrecernos esta maravilla de produto e dalo a coñecer. Así que, señores, isto non é só de inverno, isto é de todo o ano. Mari, grazas, Gracias a vosotros. despedímonos dos nosos amigos e ata pronto. Moitas gracias.